Cando falamos de Internet, o recomendado é que non empreguemos ningún determinante. E a razón disto é que Internet era en orixe un nome propio. O mesmo que cando dicimos Adrián ou María non empregamos artigo con estas formas, tampouco con Internet, porque é tamén un nome propio, só que neste caso dunha rede internacional. Por iso vais en artigo en xeral e tamén escrito con maiúscula inicial. Con todo, é certo que, nalgúns casos, os nomes propios requiren dunha determinación. Pensemos, por exemplo, en frases como o Castelao ensaísta ou a Rosalía dos últimos anos, onde o que nos interesa destacar é un aspecto concreto do personaxe ou un momento determinado da súa biografía. Isto pode pasar tamén cando falamos de Internet. Por iso se escoitan usos como a Internet dos anos 90 ou a Internet das cousas. Nestes casos, o que temos que desbotar sempre son as formas masculinas, porque Internet é un substantivo claramente feminino, como tamén é feminino a rede, que é o equivalente na nosa lingua do net inglés do que procede esta denominación. En definitiva, que se falamos de Internet evitaremos en xeral o artigo e outros determinantes, e no caso de que sexan necesarios polo sentido da frase, entón empregaremos sempre formas en feminino.